Imagina que despertas despois dunha noite de tormenta, saes ao salón e de súpeto empezas a escoitar o típico plin, plin, plin dunha pingueira caendo nun cubo. A gran pregunta é, isto cobra o seguro? A resposta, depende. Se a pingueira é consecuencia directa dunha choiva torrencial rexistrada oficialmente pola Axencia Estatal de Meteoroloxía como fenómeno extraordinario, o máis probable é que existe coberta. Agora ben, se o problema ven porque o teu tellado tiña tellas rotas desde facía uns meses ou porque os canalóns estaban tupidos, a cousa cambia. Aí o seguro pode non facerse cargo. Por eso, o máis intelixente é combinar unha boa póliza cun bo mantenimento do fogar. Así, cando chega a tormenta, estarás tranquilo, sabendo que a tua casa e o teu peto están protegidos. E lembra, en Cosno axudámosche a revisar a tua póliza para que non quede ningunha dúbida.